Os 4 gardas de seguridade e a ambulancia propostos para a festa da Ameixa de Carril no plan de autoprotección presentado polos seus organizadores serían suficientes. Así o concluíron esta mañá o goberno local e os departamentos implicados na celebración. Únicamente serían precisas pequenas correccións para poder darlle luz verde. Tanto o xefe de emerxencias como o responsable da policía local di que os medios que recolle ese plan, como ben dixen, 4 guardas de seguridade en contacto permanente coa policía local por subir algún tipo de altercado ou que es fora, e unha ambulancia tamén a disposición durante todo o día, serían suficientes. Pero, bueno, hai algunha cuestión xa máis, digamos, formal no que respecta ao documento que ten que corrixilo, porque así sí que non se pode dar o visto bo ao plan que presenta. Estas deficiencias trasladaránse mañá ao patrón maior José Luis Villanueva, que finalmente non puido asistir á reunión celebrada esta mañá no Concello. Si que participaron nela, ademais de emerxencias e policía local, os xefes dos servizos implicados na organización. Mañá explicaremoslle hasta onde podemos chegar, e hai algunhas cousiñas que si que van a cambiar ou que teñen que aportar eles. Bueno, son o mínimo, es decir, estamos facendo un sobreesforzo e buscando alternativas para que o evento se celebre, pero evidentemente non vai ser igual que outros anos. Falta de mesas, de balos ou de persoal de limpeza son algunhas das dificultades que se atoparán debido á falta de medios do Concello para atender todos os eventos dos días 19 e 20. Onde os recursos municipais non cheguen, terá que ser asumido polos organizadores. A festa de Revenidas ten o seu plan de autoprotección que sufraga a organización, as festas de San Roque ten o seu plan de autoprotección que sufra o Concello. Neste caso, o señor Villanueva, nas primeiras xuntanzas, cando se falou das dificultades que había, el dixo que estaba disposto a asumir o gasto. Villanueva foi convocado a un novo encontro mañá ao mediodía para trasladarlle as conclusións da reunión celebrada hoxe.